Tras mil e unha noite, a fermosa Xerezade é condenada a morte polo sultán Sariar, mas ela consegue salvar a súa vida contándolle un relato diferente cada noite para entretelo. A protagonista deste clásico da literatura persa, mediante a técnica do relato marcado, que non é outra cousa que o relato dentro de outro relato, consigue manter a intriga do sultán, que se ve así obrigado a agardar cada noite a seguinte noite para saber como continuarán as seguintes e fantásticas historias que lle conta a filla do visir. Así, Xerezade consigue posponer a execución e prolongar a súa vida ata que despois de mil e unha noites logra conquistar o sultán e convertirse en reina. Esta é a estrategia do goberno galego, que se aferra ao poder aplicando o que Cristian Salmón define como a estrategia Xerezade, construíndonos un relato cada día para disfrazar a crua realidade e manterse no poder do seu sultanato. Cada día, este goberno Xerezade nos sorprende cun conto fabuloso e unha fantástica historia. Hoxe, para explicar a falla de traballo no naval, mañá, a desaparición das caixas, pasado, a estafa das preferentes, e así, día tras día. Deste xeito, a desaparición dos expedientes de César Dorado se convirte nunha perversa versión de Simbazo Mariño, ou a financiación irregular do Partido Popular de Galicia nunha degenerada actualización da historia de Alibaba e os 40 ladróns. Un relato no que a crise é un enxendro maléfico creado por un bruxo malvado chamado Zapatero, que só pode ser vencida por un príncipe valiente chamado Rajoy e o seu fiel vasalo chamado Feijó. Un conto infantil, en definitiva. Un conto infantil construído, eso sí, cunha retórica patolóxica na que menos pode ser máis, na que recortar é realizar ajustes, na que o crecemento mesmo pode chegar a ser negativo. Iso é o que os expertos, os estudosos en marketing político dan a chamar o relato. Este é o relato do Partido Popular. Nos presentes orzamentos, o relato do goberno galego, sin embargo, alcanzou a cima da neolinguaxe liberal, pretendendo ocultar os recortes orzamentarios en materia educativa e cultural detrás dun lema tan vacío, tan baleiro como simplista: facer máis con menos. Ese é o novo lema. Un relato co que se pretende convencer a ciudadanía, nada máis e nada menos, de que despois dun recorte de 379 millóns de euros acometidos pola Consellería de Educación e Cultura, nesta especie de ceremonia caníbal que dura xa 5 anos, non houve ninguna víctima, nin tan siquera houve danos colaterais, non pasou nada. Vostedes, sin embargo, saben perfectamente que iso é mentira, pero que o fío conductor do seu relato é precisamente iso: a mentira. Vostedes cometen mentira tras mentira. Vexamos algunhas das máis groseiras mentiras dos célebres, dos xa célebres contos populares. Primeira mentira: vostede dixo, señor conselleiro, en sede parlamentar, que a supresión de 1.250 profesores acometido dende que gobernan non tivo consecuencias na calidade do ensino galego. Sabe vostede cantas horas anuais realizaban estes profesores? O sabe? Máis de 2 millóns de horas de traballo facían estes 1.250 profesores. É dicir, pretende que creamos que con 2 millóns de horas de traballo non servían para nada, non se facía nada. Pretende que asumamos directamente que todo ese traballo de docencia, de atención á diversidade, de planificación educativa, de apoio aos nenos e nenas con necesidades educativas especiais, de coordinación das bibliotecas, de organización de actividades extraescolares, de desobres, en definitiva, de educación, non valía para nada. Inaudito. Inaudito. Segunda mentira, repetida esta vez por vostede, señor conselleiro, en comisión. Vostede afirmou, na pasada intervención que tivo na Comisión de Educación, que co seu goberno baixara o gasto destinado a conceptos educativos. Falso. Absolutamente falso. A verdade é que a Consellería aumentou as axudas ao ensino concertado, pasando do 8,9% do total dos orzamentos desta Consellería adicada no 2009 ao 11% que consigna no 2014. E, ademais, mantenen os conceptos cos centros segregadores os mesmos cargos de personal, sen que aumenta a matrícula no ensino privado, e se concertan unidades onde hai prazas públicas sobrantes disponibles. Esa é a pura realidade.
Pola contra, no ensino público, recortan salvaxemente os orzamentos, pechan aulas e pechan escolas, suprimen profesorado. Isto sí, a vez que aumenta a matrícula de xeito moi importante. Eso é o que no seu relato se debe chamar xestión eficiente dos recursos públicos. E por iso, precisamente por iso, a Alternativa Galega de Esquerda propón diminuir un 30%. Solamente, somos generosos, o diñeiro dedicado aos concertos educativos, realizando un axuste nas súas verbas, que permita incrementar os recursos no ensino público en máis de 67 millóns de euros. E que propoñemos con ese diñeiro? Construir novos centros de ensino, como os de Sanxenxo, o do Sagrado Corazón en Lugo, ou o de Milladoiro. Aumentar as partidas para reparación, ampliación e melloras dos centros de infantil e primaria, como o caso do Gonzabrei en Pontareas, Rubiáns de Vila García, Abro do Muiño en Ames, Rosaría de Castro no Grove e moitos outros. Tamén para os centros de secundario, de secundaria, como os institutos de Ames e os centros de educación especial, como o de Navalón en Compostela. Unha rede galega de centros que está en notable abandono e progresivo deterioro. Na súa maior parte, os centros de ensino de Galicia foron construídos hai máis de 30 anos e de proseguir nesta carestía nas inversións e mantemento suporá unha herranza imposible de asumir para calquera goberno que lle suceda cando eso aconteza. Aumentamos tamén as partidas destinadas a gastos de funcionamento que sufren constantes recortes por parte do goberno galego e impiden xa en moitos casos o normal funcionamento dos centros de ensino. Incrementamos, por outra banda, os recursos destinados á realización de sustitucións do personal docente, cuxas baixas, cando os mestres están enfermos, inferiores a 15 días, vostedes deixaron de cubrir, ocasionando importantes eivas na atención educativa que estes centros teñen que realizar. Pero para nós resulta tamén prioritario introducir partidas que permitan unha mellora en programas educativos fundamentais para a calidade do ensino. Deste xeito, incrementamos en 2 millóns de euros a partida dedicada ao transporte escolar para potenciar líneas que condicionan horarios dos centros e mellorar o servicio fundamental para o acceso ao ensino dunha poboación como a galega, cunhas condicións de dispersión e aislamento demográfico acusadas. Terceira mentira, señor conselleiro, pronunciada esta vez en pleno, en comisión e na prensa diario. Vostede afirmou que subiran o orzamento dos comedores e que o fixeran por quinto ano consecutivo. Chegou a afirmar que os orzamentos dos comedores medraran un 3,3% son estes orzamentos. Novamente falso e rotundamente falso. A realidade é que a consellería pasou de recaudar 1,5 millóns de euros co sistema anterior a recaudar casi 7 millóns de euros co novo repago, o que fai que se sean as familias as que aporten nada máis e nada menos que o 23% do orzamento dos comedores escolares. O novo decreto, que en realidad esconde, é unha diminución de 4,5 millóns de euros nos recursos investidos polo goberno nos comedores escolares, un 17% menos que nos orzamentos anteriores, o que nos devolve a niveis anteriores ao 2010. Esa é a realidade. Por eso, dende hai aumentamos con 2 millóns de euros esta partida e implementamos o servicio de comedores públicos con programas complementarios, que é o que precisa a cidadanía, como o programa de comedores ou o plan de detección de carencias alimentarias na poboación escolar, dirixido a recoñecer aqueles casos cada vez máis frecuentes e que vostedes se empeñan en ignorar, de nenas e nenos que teñen unha alimentación deficitaria nos seus fogares, que non deixan de aumentar, tal e como recoñecen non só nós, senón numerosos estudios e informes. Ou programas como o de comedores en vacacións, para que, ademais de realizar esa importante función social, se permita a conciliación familiar e laboral. Outros programas como os de merendas escolares suporían unha importante axuda para as familias nestes centros. E contemplamos unha partida de incremento do estado de gastos de 2 millóns de euros para o establecemento dun programa de gratuidade de libros de texto que vostedes eliminaron. Cuarta mentira, señor conselleiro. O seu relato insiste en que os recortes, buscan mellorar a eficiencia do sistema educativo optimizando os recursos públicos. Mas o relato do vos xestor non se conta e non se aplica para o ensino da religión católica. Os datos do Ministerio de Educación demostran que a materia da religión católica perdeu en Galicia 62.000 alumnos entre o ano 2001 e 2011, pasando
268.000 alumnos matriculados aos 107.000 que hai que había nese ano 2011. Un 37% menos. Seguimos a espera pola nosa banda dos datos dos últimos cursos que pedimos por escrito, pero que o que sí é certo que a baixada foi progresiva e continuada, e mesmo corroborada pola Conferencia Episcopal. Por eso precisamente Alonso o que pretende é blindar a religión católica. Pero en coherencia coa política de axustes do Partido Popular, non entendemos como un descenso de máis do 37% da matrícula non implica un axuste proporcional dos recursos públicos destinados a este fin. É inexplicable que os xestores da eficiencia non actúen de xeito proporcional. Por outra banda, como é sabido por todos, dende a que defendemos que o ensino da religión católica saia das aulas de ensino públicas, e cos casi 28 millóns de euros que cada ano dedica o goberno da Xunta a esta materia, se pode invertir e mellorar o ensino público. A religión e outras materias poden perfectamente ser impartidas fora do horario escolar, mesmo tamén nas parroquias, que son espacios aceitados, supoño eu, para realizar a labor pastoral da Igrexa. Co diñeiro detraído do ensino da religión, incrementamos en máis de 15 millóns de euros os recursos das universidades públicas, abafadas polas políticas de recortes, sen diñeiro para nóminas e sen capacidade investigadora ante a ausencia de inversión pública neste eido. Incrementamos en 2 millóns de euros os recursos destinados ás bolsas do alumnado universitario para que os fillos das clases populares e traballadoras podan acceder aos estudos superiores. Pero mellorar o ensino exixe tamén non só medidas organizativas, senón tamén programas específicos que permitan un mellor desenvolvemento dos procesos de ensino-aprendizaxe, fomentando cambios metodolóxicos, non só cambios organizativos. Novos programas como o de apoio ao ensino no rural, dirixido a recoñecer a especificidade da escola do medio rural, a súa riqueza, a súa potencialidade pedagóxica, non é só un problema. Programas de atención á diversidade para atender os diferentes ritmos de aprendizaxe, as diferentes capacidades, os diferentes intereses e motivacións, as diferentes sensibilidades do alumnado, para que todo el atope un lugar de proveito na escola galega. Esa é a verdadeira política de prevención do abandono escolar, o demais son fabulacións desconectadas da ciencia pedagóxica. Programas de innovación educativo que permitan o sistema educativo galego estar en contacto coa vanguarda pedagóxica e cos movimentos de renovación que tamén os hai en Galicia. Programas de prevención do abandono escolar e de formación do profesorado. Un profesorado permanentemente cuestionado por vostedes. E contemplamos unha partida de 2 millóns de euros para a política de normalización lingüística. A normalización lingüística, señor conselleiro, o seu cabalo de batalla, ese que despois dos recortes aplicados sufriu un retroceso sin precedentes. Pero un retroceso que se viu agravado por un marco normativo verdadeiramente lingüicida, establecido polo decreto de plurilingüismo, que convertiu na práctica o galego na lingua estranxeira de Galicia. Así é como vostedes ven o noso idioma, a lingua estranxeira de Galicia. Contemplamos, en definitiva, enmendas que falan de educación. De educación con maiúsculas e de futuro, frente a ese relato machacón insistente do goberno, tan afastado do universo pedagóxico e tan carente de propostas reales. E falamos de cultura de verdade, non da cultura da mentira, representada nese escaparate mausoleo da cidade da cultura. Esa sí é a súa faraónica mentira. Por eso nos propoñemos a disolución da Fundación da Cidade de Cultura por ser unha simple entelequia cultural que non serve para nada e absorbe os recursos necesarios para a cultura real. Unha cultura real que bebe da promoción, da edición e da lectura dos libros en galego. E unha cultura que se nutre da dotación dos nosos arquivos e museos e que abrolla no noso patrimonio artístico e nos nosos xacimentos arqueolóxicos. Por eso, reforzamos a actividade cultural dos concellos e incrementamos as partidas destinadas a institucións sen ánimo de lucro, como o Museo do Pobo Galego, a Fundación Marco, a Academia das Belas Artes e a Real Academia Galega. En definitiva, e xa remato, damos prioridade á cultura de base, a que está máis perto do povo, a que ten realmente unha potencialidade. E despois, potenciamos outros programas como de recuperación para o cine en Galicia, un cine en Galicia, que ve como se pecharon o 50% das súas salas, pasando de 64 que existían no ano 2002 ás 30 que existen na actualidade, con provincias como Pontevedra, capitales de provincia como Pontevedra, que non teñen xa ningún cine, a única
capital de provincia de todo el Estado, señor Vázquez, y otras vilas que también vieron cómo desaparecían. Esa es la línea de nuestras propuestas, porque nos creemos que existe una posibilidad real de un cambio en materia de política educativa. Señor consejero, o seu gobierno lleva más de 2.000 noites contando historias, mas os seus relatos no convencen a ninguém. La estrategia se desade, no funciona. Ninguém cree ya en sus mentiras, no tienen a más mínima credibilidad. Abandonen la esperanza de enganar a otros.